Mamiña, que cuarto é este? O cuarto dos nenos. Que frío vai. Teño as máis xeadas. Os seus cuartos o branco e violeta seguen como sempre, mamiña. O cuarto dos nenos, o meu querido maravilloso cuarto. Aquí dormían cando era unha meniña. Tamén agora son como unha meniña. María está como sempre, parecida unha monxiña. A Duniaxa tamén a recoñecín. E o tren chegando con 2 horas de retraso, que vos parece? Vaya organización. Aña, con que impaciencia agardábamos. Nas 4 noites que levo de viaxe non dormín. Agora teño moito frío. Como era? Como era? Deixa que recorde. Amarelo o recanto, o mingo o centro. E eu apunto ao recanto. Hai anos a miña irmá e eu dormíamos xuntos neste cuarto. Agora, ainda que me resulte raro, teño xa 51 anos. Si, é verdade como pasa o tempo, Que dis? Digo que o tempo pasa. Chei nervas, Arama. Eu vou dormir. Vos, noces, mamá. Criaturiña miña, adorada criatura, estás contenta de verte na casa? Eu ainda non puiden reaccionar. Adeus, tío. Deus te garde. Eres como tua nai. Ti liúa a súa idade eras igual. Exactamente igual. Cansou moito. Ai, claro que sí, foi unha viaxe longa. Pero que parvadas di vostede? Aquí hai 2 telegramas para vostede, mamaíña. Aquí está. Son de París. Con París todo está rematado. Sabes, liúa, cantos anos ten este armario? Ao sacar o queixón de abaixo, vi unhas cifras gravadas a luz. Este armario foi construído hai exactamente 100 anos. Que te parece? É un obxeto inanimado, pero sempre un armario de libros. Pois sí que son anos, 100, Vaya cousas. Meu ben querido, estimado armario, eu saúdo a tua existencia dirixida aos claros ideais do ben e da justiza. A tua silenciosa chamada caras a un traballo frutuoso, lonxe de perder forza no transcurso destes 100 anos, soubo manter nas distintas xeracións do noso nome a forza e a fe nun futuro mellor e inculcar en nós a fe e a conciencia común. Sí. Ti como sempre, Leóniz. Camarero ao centro e a punto ao recanto. Vai a ser unha vez. Sí, voume. Valente mal educado. Ai, perdón, que Varia vai casar con ele. É a súa noiva. Tío, non diga cousas que non debe dicir. Xa volveu a poñerse outros pantalóns. Está a dormir. Facer con vostede. O sol xa saiu e non vai ningún frío. Mire, mamaíña, que árbores máis maravillosas. E que aire máis limpo. Están a cantar os merlos. A horta está completamente branca. Recordas esa longa alameda recta e tirante como unha correa que resplandece nas noites del día. Por raro que pareza, a horta venderase para pagar as débdas. Mirade, a nosa defunta nai vai pola horta co seu vestido branco. Lula, onde? E ela? Por Deus, mamaíña. Non hai ninguén, parecéramos soamente. Tamén estás avellado, Leóniz. Sí. Imos dormir hoy. Miña perna. Queridísima, podería quedarme esta noite na súa casa. A ver se mañá pola mañá eses 240 rublos. Este sempre ao seu. É que teño que pagar uns xuros pasado mañá. Ben, Leóniz dallos, Leóniz. Sí, eu dareiros. Iso que ti pensas. Dallos, sei que lle vas facer, falle falta, xa os devolverá. A miña irmá non se desacostumou aínda a tirar o diñeiro. Aparta dai, amiga. Chega, saca a liña. Se Deus quixese axudarnos. Non chores. Mira, a nosa tía condesa é moi rica, pero non nos quere. A miña irmá casou cun abogado que non pertencía á nobreza. A súa conduta non pode dicirse que fose moi virtuosa. Eu quero moito, pero ainda aplicándolle todas as atenuantes teño que recoñecer que é boa, pero viciosa. Iso revela nos seus máis mínimos movementos. Ania está na porta. Por que non dormes, Ania? Non teño sono, é imposible. A miña nena. Sobrinha miña, ti non é a miña sobrinha, é o meu anxo, todo para mí. Créeme, de verdade. Créote, tío. Todos te queren e respectante, pero o que tens que facer é calar. Que dixeches da miña nai? Da túa propia irmá. Por que dixeches? Sí, falo demais. Foi horroroso, de certo. Quizás non me castigue. Ten vostede temor de Deus, Leóniz Andreyevich. Cando vai ir dormir? Agora, agora. Vai marchando ti só, Firse. Eu espireime só. Ben, imos para a cama.
Os detalles deixaremos para mañá. Agora imos dormir. Veña, deítense. Ai, camarero ao centro, corroche ao recampo. Leonis Andreyevich. Xa estou tranquila. Non quero ir a Yaroslav, non quero a boa. Dende que se construiu o ferrocarril, vamos á cidade. Vamos. Camarero ao centro. Que ganas teño de ir para casa a xogar unha partidilla. Tes tempo de sobra. Ai, non sei por que terei ido xantar á cidade. Que restaurante máis malo. Con esa música, eses manteis lindo a xabón. E ti, Leonis, por que tes que beber tanto? Por que falas tanto? Por que comes tanto? Hoxe no restaurante puxeches outra vez a falar sen ton ni son. Sobre os decadentes, sobre o 1870... E a quen? Falarlle os camareiros dos decadentes. Ai, a verdade é que son incorrexible. Que te teña que ter un sempre diante dos ollos. Que teña que regar unhas plantas a estas horas. Ou eu ou ela. Váyase, Yaxina, váyase. Decídanse dunha vez. Se se decidisen, pagaríanlles o que quixeran e salvaríanse. Casas estivais, veraneantes, que vulgar todo, e perdoe. Ai, estou completamente de acordo contigo. Miren, eu penso que axiña vou berrar, ou desmaiarme, ou que sei eu. Déxenme vostedes desfeito. Desfeito. E vostede que é un maricallo. Que dis? Un maricallo. Non se vaya, que me querido robo, yo pode que veamos con algunha idea. Ben, e que? Houve poxa? Fale. Sí, o caso foi que a poxa rematou a iso das Caldas. Nós chegamos cun atraso ao tren e non pudemos sair ata as 9:30. Ainda me dá voltas a cabeza. Leonis, que? Leonis, que hai? Polo amor de Deus. Fils, toma. Aquí ven a lente, mis anchoas, que sei eu. Non provei bocado. 13:18. Que caso veño? Fils, ven e axúdame a cambiarme. Moitas grazas. É a pobre xente que ven despedidos. Xente, na miña opinión... Deixe o moledeiro cheo, Liuba. Iso non se pode facer. Non mo puiden impedir. Perdón, señores, non queren vostedes unha copiña de despedida? Xa é a hora de marchar. Queda xa moi pouco tempo. Chega aquí a vente. Tes os ollos brillantes igual que a dos diamantes. Estás contenta? Moito. Moito, mamá. Unha nova vida comeza agora. En efecto, antes da venda da Horta das Cerdeiras todo eran nervios, sufriamos. Agora, en cambio, desde que está todo rematado definitivamente, o noso estado de ánimo mellorou hasta se puxo máis alegre, diría. Eu son agora un empregado de banco, todo un financiero, camarero ao centro. E ti diu a María todo tes mellor cara. Iso é indiscutible. Certo, durmo ben. Os meus nervios están... Todos nos deixan. De súpeto parece que ninguén nos necesita. É que eu non teño de vivir na cidade. Bo, Aquí chega este fenómeno da natureza. Déixeme descansar, home. Estou esgotado. Bos días. Dumiaxa, dame un poquinho de auga. E ti é por que ves? A pedir cartos ou? Eu por si acaso marcho. En marcha. Meus queridos amigos, abandonar esta casa para sempre, como deixar de expresar na despedida os sentimentos que semellante intre inundan todo o meu ser. Tío. Camarela ao centro e calmo. Ben, señores. cun amor cheo de tenrura. Eu recórdome de 6 anos, o día de Pentecostés. Sentado carón desa mesma fiestra e vendo sair a meu pai cara pa igrexa. Leváronse xa toda a equipaxe. Sí, creo que toda. Que sucios os ten vostede, e que vellos. Imos, señores. Sí, a estación, o tren. Cruasera ao centro, blanca ao recanto, bola negra ao burato e rematou a partida. Imos. Señores, señores, queda alguén por aí? A miña irmá, a miña querida irmá. Oh, a miña querida, doce e maravillosa horta, a miña vida, a miña xuventude, a miña felicidade, adeus.